señor ministro. Hai 2 semanas este Congreso condenou as ameazas dos Estados Unidos de América a terceiros países, nomeadamente Panamá, Groenlandia e Palestina, como consecuencia dunha moción do BNG. Nesa altura, fixen causa de esclarecer que a atitude de Trump era a continuidade da xa secular política imperialista dos Estados Unidos, o que, sen tantas sutilezas na súa presentación e con doses abundantes e excesiva de arrogancia. En todo o caso, a imaxe dun imperio en decadencia que se revolve para tentar non perder a súa histórica hexemonía, hoxe en cuestión como consecuencia do agromar dun novo mundo multipolar. Sen dúbida, a guerra arancelaria desatada polos oligarcas da administración americana responde ás mesmas causas. Reparemos que o principal polo emerxente, o que conforman os BRICS, non só representa a soberanía política dos países integrantes, senón tamén a económica. De facto, iniciaron xa o camiño da desdolarización do comercio internacional, o que, sen dúbida, representa un desafío e un problema para a hexemonía norteamericana. A cuestión central é avaliar e atallar as consecuencias, mas tamén tirar leccións de proveito para o futuro. Mais que o uso en sí da política arancelaria, que en maior ou menor medida utilizan todos os Estados, é a brusca viraxe de Trump que descoloca as relacións comerciais e pode impactar de forma importante en determinados sectores. No caso da Galiza, especialmente na conserva, peixe conxelado, viño, maquinaria, metal, industria farmacéutica e química ou construción naval. Concordamos, por tanto, na necesidade de medidas paliativas e de axudas públicas, lóxicamente, sempre condicionadas ao mantemento da actividade do emprego e a non deslocalización das empresas que tiveren recibido esas axudas. E claro, distribuídas de maneira equilibrada que atendan ao impacto recibido e á relevancia estratégica dos sectores afectados. Mais, en todo caso, a situación xerada convida a realizar tamén algunhas outras reflexións. En primeiro lugar, o rexeitamento da actitude prepotente dos Estados Unidos de América non pode levar a revalorizar nin sacralizar a globalización neoliberal nin o dogma do libre mercado que, como sabemos, foi históricamente empregado polos países máis fortes para expoliar os máis fracos por medio de relacións económicas e comerciais desiguais e inxustas. Nese contexto, o uso de aranceis por parte deses países máis débiles pode ser unha medida defensiva xusta en uso da súa propia soberanía. En segundo lugar, preocúpanos que sexa aproveitada esta situación para tentar dar un impulso a tratados comerciais moi criticados como o Mercosur, que se callar resultan vantaxosos para os Estados centrais da Unión Europea, máis que serán ruinosos non só para os sectores primarios da economía galega, sino tamén negativos para aqueles sectores máis fracos das economías sudamericanas. En terceiro lugar, a crise debe ser aproveitada para fortalecer as economías productivas, no caso da Galiza, cunha perspectiva autocentrada, desenvolvendo as potencialidades dos seus sectores productivos tradicionais e dos innovadores, reforzando as canles propias de comercialización e reorientando os mercados internacionais. E en relación con isto último, para a Galiza a escolla é ou debería ser fácil os países da chamada lusofonía ou galeguía, se quixermos. Partillamos a mesma lingua e a incorporación da Galiza á comunidade de países de lingua portuguesa traería vantaxe non só do punto de vista cultural e lingüístico, senón tamén económico. Portugal é, de facto, hoxe o primeiro parceiro comercial da Galiza, mais a presenza na CPLP abriría as portas a un mercado de máis de 300 millóns de persoas con países como o Brasil, que é a oitava economía do mundo. En cuarto lugar, tamén para isto, mas non só, en xeral, para afrontar situacións como a actual, a soberanía política que nos reclamamos para Galiza é fundamental para axir e decidir en función dos propios intereses e do pobo traballador galego. E, en quinto e último lugar, cal vai ser a actitude real dunha Unión Europea que se caracteriza polo acatamento sumiso das directrices ao amigo americano? Manterá unha posición de firmeza ou finalmente agachará a cabeza e persistirá na vía que máis interesa, por certo, a Trump, que é a de manter unha escalada belicista que nutra a industria armamentista dos Estados Unidos. Finalizo, preocúpanos que, para alén do efecto directo dos aranceis, poida inducir unha dinámica de recesión
na economía e que máis unha vez as consecuencias dunha crise que xeran os poderosos, os oligarcas, acaben pagando os povos e os traballadores e traballadoras. É precisamente o que debemos evitar. Moito obrigado.